Jódeme darme conta así do porca que é algunha xente. Moi porca. Vale que temos o monte cheo desta merda, que non hai quen a aguante. Pero xa jode que veña xente facer isto. É moito. Ou isto. Isto tamén me grada a cabeza. Tamén me pode. Tamén me pon de mala hostia. Ir paseando polo monte e encontrarme esta merda. Será que non nos cobran despois a puta taxa de reciclaxe dos neumáticos que os hai que vir traer aquí ao monte? Cago na xente de Dios. Ou isto tamén. É que é biodegradable, é que eso degrada xa. Pero hai sitios para botalo, non hai que botalo no monte. Por que a merda acaba no monte? Por que a merda acaba no monte? Non ten por que acabar no monte. E bueno, isto xa me parece de traca. Xa resulta que meten un animal, sabe Dios que animal, porque a verdad que non se aprecia ben, porque xa está en avanzado estado de descomposición, pero debía de ser un can. Non me digades porque o sei. E veñen traer nun saquiño metido aí, e aí o deixan, que pudre e o carallo. Xente cativa. Unha tina, os restos da poda, que sí, home, que di ti que se biodegradan e tal, pero podíalos queimar, fillo de puta, e non tiralos no monte. E máis merda. Neste caso, garraficas que seguramente foron utilizadas ou por maderistas antiguamente ou para marcar os a merda esta que nos chupa a auga mentras eran noviños, para que non entraran os corzos nin os corvos comer as plantas. Manda huevos, muchacho. E que ainda me jode o espírito ver isto, eh?